Bueno, para mí es un orgullo que entre todas vos teñades ese consenso de que unha persoa como a eu, unha persoa traballadora, vou me quitar isto, que sexa o que de verdad aúne todos os esforzos de todos nós, non? Que eu penso que é o que nos falta, non? Unirnos, deixar as loitas persoais e colectivas de un lado, traballar todos arreo para que mude esta situación actual, non? Por lo tanto, repito que para mí é un orgullo falar este comunicado, que se vos foi a pinza un pouco, porque é un pouco extenso, pero bueno, eso, que calquera de vos, eu penso que podría estar aquí dicindo o mesmo que vou dicir de eu, non? Calquera de nós podríamos ser ose protagonistas e non pasaría nada. A forza é de todos nós, todos xuntos, podemos cambiar as cousas. E iso temos que ter sempre presente, non? Por lo tanto, vou a comezar cas palabras. Seguimos a padecer esta gran estafa provocada polo poder económico para manter os seus insultantes privilexios. Unha crise usada como coartada polos seus sicarios, os gobernos europeos, que actúan como que son, unha mafia sen escrúpulos que non ten reparos en cometer os crímenes que serán necesarios para manter contentos os seus donos. Os gobernos europeos minten, estafan, roban e toman medidas contra as persoas porque non están ao servicio delas, están ao servicio das grandes corporacións, que son as que logo les facilitarán un cómodo retiro. Isto das portas giratorias, todo iso que xa coñecemos. Nós, a xente do común, temos que seguir a loitar contra estes criminais, sí, criminais, porque non podemos consentir que nos rouben o que é noso. Este é un sistema ruín e perverso, e temos que loitar entre todas para cambiar. O inimigo non é pequeno, ni está pouco preparado. Trátase do poder económico, e non o poderemos derrotar se non nos unimos na loita a gran maioría das persoas, deixando de lado as nosas diferencias, que son moitas menos das que nos pensamos. O poder económico ten a meirante parte dos medios de comunicación, ou mellor dito, os miedos de desinformación masiva, non? Teñen o poder policial, o militar, teñen o coñecemento científico, a educación, a xustiza, o fluxo financiero, e nos temos a nosa dignidade e unidade para poder derrotarlo, que non é pouco, compañeras, non é pouco. Dicimos derrotarlo, sí, porque mentes non derrotemos seguiremos a sufrir e padecer os seus crímenes. Non vai ser doado, non queremos ser triunfalistas, pero as marchas da dignidade amosan cal debe ser o camiño. Demostraron que derrotar o poder é posible. Non podemos permanecer calados mentes o goberno de Estado agasalla con preto de 200.000 millóns de euros os bancos ao mesmo tempo que nos rouba dereitos en sanidade, educación, vivenda, traballo, servicios de emerxencia, pensións e xustiza. Non pode ser que o goberno teña de desvergoña de manter uns privilexios insustos nas élites mentes temos máis de 2 billóns de nenas e nenos en todo o Estado español que pasan fame. Que clase de goberno é este que permite que nenos e nenas pasen fame? Que clase de goberno é o que permite que os barcos boten a xente á rúa? É un goberno indigno, un goberno criminal e un goberno ilegítimo porque traballa contra as persoas do común. É un goberno traidor porque está a vender o país a potencias estranxeiras. Nos está a deixar sen pan, traballo e teito, e non debemos ni oímos permitir. Temos a obriga moral de rebelarnos. Agasallan as empresas privadas o que é noso, trafican cos nosos expedientes sanitarios, deixanos en ferrocarrils, en aeroportos, en enerxía, estafan os migrantes retornados e negocian de espaldas o povo o tratado de libre comercio con Estados Unidos. Sometendo completamente a vontade
vontade popular os seus intereses. Con este tratado, as multinacionais poderán denunciar os gobernos se non logran os seus objetivos, mentres que os tribunais que xulgarán estas denuncias están formados por comisións internacionais, formadas por organismos como o Fondo Monetario Internacional, o Banco Mundial ou a Comisión Europea. Non negocian co povo, negocian cas multinacionais. Asistimos ao deterioro dos servicios públicos, e diso sabemos bastantes bombeiros e outros colectivos, para que as grandes corporacións teñan beneficios insultantes que xa máis repercuten no pobo. Aí temos as privatizacións que se fixeron nos servicios de emerxencias, provocando situacións de precariedade laboral, descoordinacións, falla de medios e situación de risco, tanto para os profesionais como para o resto do pobo. Que decir dos desafiamentos, dos desposos, que deixan na rúa familias enteiras que serán dramas terribles a persoas que terán moi difícil sair adiante. Isto é terrorismo, terrorismo institucional. Arrasan con nosa economía. Pasan coa nosa economía en sectores tan importantes para nós, como a pesca e a agricultura. A pesca do xeito está a saber afectada por medidas infames da Xunta de Galicia, que é completamente servil o poder económico. É algo que parecía que non ian privatizar os servicios postais, que tamén están a sufrir unhas condicións laborais indignas. E por suposto, compañeiras e compañeiros, que temos que falar da violencia machista, da violencia contra as mulleres, que provoca un goteo incesante de mortes ano tras ano, que sen ningún dos gobernos tome medidas serias e eficaces para evitarlas. É unha vergoña. Nesta semana contra a violencia machista exiximos que o goberno faga todo o posible para acabar con esta lacra. Non podemos seguir así. Ningún asesinato machista máis. Levan por diante o medio ambiente. Non lles importa o máis mínimo acabar con animais, plantas e ecosistemas enteiros. Queren facer na costa un muro de cemento e ladrillo, encher o mar de petróleo e estragar o máis prezado que temos que a nosa terra, o noso entorno. Non lles importa levar por diante paraxes naturais únicos, facer minas descomunais e perigosas ou facer autoestradas que destruan paraxes tan importantes como a Ribeira Sacra do Sil. Destruen a natureza e con ela o noso futuro e o da nosa descendencia. Temos un mundo finito e eles están a estragar pensando que poden medrar sen fin, confirmando que non son só criminais, senón que tamén son imbéciles como pouco e ignorantes, tremendamente ignorantes con todas as súas letras, porque non se pode chamar de outro xeito a quen destrue o medio no que vive. Temos un paro juvenil do máis de 50% e un presidente do goberno que o considera un bo dato. Temos máis de 6 millóns de parados e nos din que estamos a sair da crise. Sentimos noso vergoña de ter un presidente que engane deste xeito o seu povo. Un presidente indigno e lexítimo, manchado pola corrupción, que chegou ao poder mediante o engano e a mentira. O señor dos ilillos da plastilina. E segue a enganar e a mentir. E non só el, sino todos os que son como a él. Fronte a mentira, fronte a estafa do poder económico, compañeiras, dignidade e revolución. Dignidade e revolución.
tese do poder económico é clara. Crean unha crise e a utilizan para que o povo perda dereitos. E cando xa non os teñamos, entón dirán que a crise rematou. Pero esos dereitos nunca voltarán. Non se non loitamos por eles. Se non votamos fora do goberno a toda esta panda de mafiosos, corruptos e ladróns, e se non facemos que o poder sexa do povo e non das élites económicas. O 22M enchemos as rúas de Madrid para amosar a nosa dignidade. Nos estamos aquí, na Praza do Obradoiro, onde traballábamos canteiros, para loitar polo que é noso e para chamar a todas as persoas que loiten con nós para ter pan, traballo e teito. Sen fisuras, sen contramanifestacións, sen antepoñer intereses partidistas diante dos intereses sociais, traballando conxuntamente para derrotar o poder económico, que é cruel e despiadado. Estamos a discutir entre nós, mentre o poder desfai todo o que construímos, mentre desfai o país e regala as multinacionales. Cada enfrontamento entre nós, as organizacións sociais e políticas de esquerda é unha victoria para o réxime. É moi triste comprobar como algunhas forzas sindicais non están aquí, senón se contramanifestan para perxudicar esta loita. Tamén hai partidos que se poden considerar como nosos que están de costas fronte ás marchas da dignidade. Pensamos que é un erro terrible e dar máis munición ao inimigo, que xa ten dabondo. A unidade dános forza. As discusións partidistas fannos débiles. As marchas da dignidade é un movimento de loita unitaria. Esa é a nosa forza. Seguiremos a loitar e a medrar ata derrotar o inimigo. E aquí ninguén sobra, compañeros. Ninguén. E xa para rematar, e o fío deste manifesto, quero aportar algo meu tamén. É o problema de meter aquí en Mondeiro, que sempre se pode improvisar algo. E vou falar o fío do que falábamos da unidade que temos que ter nos protagonismos que moitas veces fan febre máis a nosa organización, o noso traballo. E vou falar da tecnoloxía del vuelo compartido. Non se lle foi a pinza a Bombeiro, ainda non. Isto non é meu, é de Eduardo Galeano, que para mí é un dos referentes, un autor uruguayo. E non vou a traducir, por se hai algún despistado fervente admirador de Gloria Lago ou algún destes. Vou a decir en castelán. E fala de pactos. El primer pacto que levanta el vuelo abre paso al segundo, que despeja el camino al tercero. Y la energía del tercero alza al cuarto, que ayuda al quinto. Y el impulso del quinto empuja al sexto, que presta viento al séptimo. Cuando se cansa, el pato que hace de punta baja la cola de la bandada y deja su lugar a otro, que sube al vértice de esa V, que los patos dibujan el aire y todos sin excepción se van turnando. De atrás hacia adelante. Y ninguno de ellos se cree superpato por volar delante, ni subpato por marchar detrás. El día 22 de marzo voltaremos a pedir pan, traballo e teito. E a loita continúa. Ánimo.